Temos vos contado moitísimas historias de chanzos ou de escaleiras que deixan a súa xente dentro da casa, que non poden sair. Pero atención, porque a historia de Emilio e María toca un chisquiño máis. Por qué? Explícome. Mirade, Emilio ten 92 anos e operouse do fígado e tamén do corazón. Non pode facer moito esforzo. A súa muller María ten 89, padece Alzheimer e ten problemas de mobilidade, precisa unha cadeira de rodas. Pois ben, para salvar as escaleiras, os chanzos da súa propia casa, teñen deseñadas unhas plataformas, pero cando queren sair á rúa é absolutamente imposible, porque teñen unhas escaleiras ali no barrio das Flores, na cidade da Coruña, absolutamente empinadas. Non poden pasar por aí. Precisa, Emilio, axuda para poder sacar a María. Pola semana veñen as traballadoras do centro de día, que lle botan unha man, pero durante as fins de semana e nos festivos non funciona, polo tanto, están directamente atrapados na súa vivenda. Emilio está desesperado, dixo que estaba disposto a facer el as obras nesas escaleiras, pero non pode tocalas porque son municipais. O problema da casa o resolves con este. Sí. Pero daí non o resolves. Claro. Isto ten que resolver o ayuntamiento. Aquí a cadeira de rodas xa non che pode baixar. Pode baixar, porque eso ten moita pendiente e non hai Dios que... É imposible. Claro. Claro, porque baixar todo isto... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9 escalóns aquí. Sí, pero... Aquí hai 9 e ali hai outros tantos. 1, 2, 3, 4, 5. Ainda hai outros 5. Ti levantas o pé, eu. Pero ela... Este xesto é o máis difícil. Ela, pé, xa non... Xa hai que coller a xudalla e facer así. Porque ela mesma, co pé, xa non é capaz de poñelo aquí. Porque estou vendo, Emilio, que sí, efectivamente, aquí dentro hai moitas escaleiras tamén dentro da casa. Baixo e primeiro piso, non? Sí. Abaixo tuve que poñerlle unha cama para que durma abaixo e reformar un baño. Porque antes había que ir ao baño na planta de arriba, claro. Claro. Aquí antiguamente era unha caldeira de calefacción. Entonces tuve que reformar e facer un baño aquí. Estabas me dicindo que tiveches que poñer unha cama. Claro, para que dorma ela aquí de noite, porque ela non pode subir para arriba. Claro. Entón eu tuve que facerlle aquí unha provisional. Dorme aquí a túa muller, claro. Claro, dorme aquí. Primeiro se pos fora. Sí. Entra para dentro na silla. E chegas ca silla, abaixas pa aquí, e unha vez que estás abaixo, xa a levantas e a sentas aí. Vai a traballeira todos os días, Bueno, é que vas a facer a vida así. Claro. O poño aí para cando veñen a comer os fillos. Poño mío para que non se vexa a cama. E ti chegaches a pensar o mellor en mudarte, en ir para outra vivenda? No. Ti non ves que eu teño un xardín aí? Sí. Bueno, é onde vou a outro sitio, non teño... Hoxe en día é unha... A ver quen ten un xardín hoxe no medio da ciudad como teño eu. Este xardín é verdade que é difícil telo na cidade, eh? Por iso ti non queres marchar do piso, non? Bueno, coño, non marcho pa aquí nin de bromas. Xa falastes co Concello. Levo 2 anos peleando co Concello. E que che di o Concello? Nada, non contesta para nada. Incluso escoitei que ti chegaches a propoñer facer ti a obra. Claro, pero non é pública, non che deixen.